Moi bo día e moitas grazas por achegarvos a presentación desta moción que levamos o próximo pleno municipal sobre un tema no que levamos feito moito traballo nos últimos meses e tamén durante o anterior mandato do goberno municipal. Volvemos a colocar o foco no sector cultural, nas artes de rúa, e queremos lembrarlle ao goberno que ten que facer o seu traballo en tempo e forma, como xa lle pedimos en febreiro, e polo que chegamos a un acordo, non por unanimidade no pleno, que o Concello ia planificar as artes de rúa para que estivese todo preparado para o Xacobeo e que houvese unha seguridade para o sector, non? De como poder operar. A situación efectivamente en febreiro era totalmente distinta, polo que tamén axustamos o proceso durante as festas do Apóstolo con unha moción e agora, pois o mes pasado, despois deste acordo plenario, polo que do 27 de febreiro, polo que leo vos aquí, o pleno da Corporación Municipal, por unanimidade dos concelleiros, xa votamos todos a favor, acorda organizar coas distintas áreas competentes do Goberno do Concello de Santiago a planificación estratéxica de actividades culturais de rúa para preparar e despregar o seu correcto desenvolvemento nas prazas, parques e rúas da cidade durante a celebración do Ano Santo 2021, todo elo de forma coordinada co colectivo de artistas de rúa. Ben, nos efectivamente impulsamos a moción, e logo foi un acordo de toda a corporación, celebrámoslo moito, que todos estivéramos de acordo, mas o mes pasado aparece un decreto asinado polo concelleiro de Mobilidade e Seguridade, por Gonzalo Muiños, que na súa resolución, extractamos vos aquí o texto, decide suspender a concesión de autorizacións de ocupación trimestral de vía pública, o sea que suspenden a actividade en aplicación da normativa que regula as actividades artísticas que se desenvolven na rúa promovidas por particulares dende o primeiro trimestre do ano 2021 durante o tempo preciso para realizar o estudo e, no seu caso, a modificación das normas. Bueno, isto parécenos totalmente asombroso en relación co acordo plenario. Estamos moi habituados a que o goberno de Bugallo non respete os acordos plenarios. É un tema que penso que se debe colocar tamén o foco continuamente, porque é un goberno que vai ao pleno, acorda ou abstense, neste caso houve un acordo, pero o concelleiro decide, uns meses despois, suspender a concesión de todos os permisos durante o primeiro trimestre do ano xacobeo. Para realizar un estudio, vamos a ver, a xente que estivemos nun goberno municipal sabemos perfectamente que un estudo deste tipo podese facer antes de final de ano, levar a normativa a aprobación de forma consensuada, porque hai moito traballo feito neste espazo, e un estudo é simplemente asumir técnicamente cal é a nova situación, efectivamente unha situación, pero penso que unha situación moito máis sinxela. Realmente neste proceso había un problema de saturación, o que lle preocupaba ao goberno municipal era que se saturaran os espazos, e agora o que hai é que atender a unha disposición adicional para adaptar a actividade, pois efectivamente, a situación da COVID, non? E a situación da actividade nas rúas. Mais hai moito traballo feito, o colectivo é un colectivo moi organizado, moi diverso, pero moi organizado, e presupoñémosles, efectivamente, dende o goberno, dende un goberno teñen que ser capaces de levar adiante a elaboración consensuada dunha normativa en tempo e forma para chegar o día 1 de xaneiro a desenvolver unha planificación correcta durante todo o ano. Que implicaría isto? Que
que efectivamente non houbera arte na rúa durante mínimo os 3 primeiros meses do ano, que isto xa sabemos que se di durante os 3 primeiros meses entre que sai adiante a nova normativa, hai unha adaptación e hai unha aplicación, sucedería que durante o primeiro semestre non habería, os artistas de artes de rúa non poderían operar na cidade. Entón, bueno, eu considero que isto é un pouco como a situación das praceiras, que o que se quere efectivamente é ir a un proceso de limpeza na cidade de certo tipo de actividades que o goberno considera incómodas. E no caso das artes de rúa, queremos poñer o foco, como sempre o fixemos, que é un espazo patrimonial da cultura da cidade que os propios artistas de rúa desenvolven unha parte da programación da nosa cidade que non é efectivamente institucional. Penso que o goberno de Bugallo por eso non quere atender e quere desatender este proceso cultural e non parece que non hai traballo feito cando hai un diagnóstico totalmente xa proposto polos colectivos que incluso propoñen sobre o texto anterior a modificación das disposicións en relación a horarios, a tipos de permisos, a solicitudes de permisos e de prazos, de selección, de emprazamentos individuais, de número de espazos e de exposicións, bueno, cunha desagregación dos procesos que eles consideran que é necesario asumir na nova normativa e que efectivamente pois que hai que adaptalo a un proceso de novo desenvolvemento da actividade na rúa. Ben, nos o que plantexamos é un acordo que efectivamente deixe sin efecto o decreto que asinou Gonzalo Muiños o 22 de febreiro, sin falar con ningún colectivo, sin falar ca oposición, e que o queremos é que facer valer tamén o acordo plenario de febreiro deste ano, que di que o goberno presente para a súa aprobación en pleno municipal unha nova normativa de artes de rúa consensuada co colectivo antes de que remate este ano para efectivamente poder celebrar o Xacobeo, como sempre está dicindo o alcalde, na mellor das situacións e cunha planificación correcta. E en ningún caso, ao segundo punto do acordo, que penso que tamén é moi importante, que haxa discontinuidade no outorgamento trimestral dos permisos para desenvolver as actividades. Non sei se sabedes que os permisos danse trimestralmente para poder planificar efectivamente a actividade polos artistas. Entón, consideramos que este decreto do Concelleiro de Mobilidade e de Seguridade debe quedarse en efecto e tense que poñer a traballar e a acordar co colectivo e se necesita axuda, aquí estamos para poder traballar conxuntamente na mellor forma de actualizar a normativa de artes de rúa neste momento no que o sector cultural necesita un apoio e non unha paralización da súa actividade nas rúas da nosa cidade. E se tedes algunha pregunta, estou... Non sei cantos permisos están concedendo ou, por preguntarlo de outra maneira, máis ou menos o colectivo, cantos profesionais engloba, máis ou menos, a cantas secretarias? O colectivo é moi diverso, non che podo dar un número porque non hai un censo. Non hai un censo, pero implica, imagínate, simplemente os artistas de circo nesta cidade é un colectivo amplísimo que desenvolven, imagínate, pois todo o que é o Festival de Gorra, pero as artes de rúa que é un espazo, ademais, patrimonial da cultura da cidade, o sea que todos cando camiñamos polas rúas de Compostela vemos traballando artistas plásticos, aquí na zona de Correos, artistas escénicos, mimos, circo, tamén hai músicos, hai cantantes, forma parte da vida da cidade, ademais da historia da cidade dende fai séculos, non?
sempre foron un colectivo, ademais, que fronte ao que se quixo trasladar nalgúns momentos que non se autoxestionaba, é un colectivo que chega a moitos acordos entre eles, a moitos acordos entre eles a nivel de compartir os espazos para cada actividade. Eles fixeron un diagnóstico moi claro das súas necesidades e da propia normativa para plantexarlle efectivamente ao goberno, os gobernos, tamén o anterior goberno municipal, que estivemos xestionando esas áreas e que precisa, que penso que tamén hai que poñer un foco niso, non? Precisa moita comunicación entre membros do goberno. No anterior mandato, o concelleiro Xanduro e eu traballábamos conxuntamente cos colectivos moi estreitamente con reunións continuas. Penso que neste goberno non hai esa comunicación entre estas dúas áreas e que por eso aparece un decreto, vamos, que penso que para o espazo de acción cultural que xestiona Mercedes Rosón, pois é unha problemática grave. A normativa de artes de rúa ten ese espazo efectivamente que depende de mobilidade, pero ten que haber unha comunicación moi forte ca xestión de acción cultural municipal e atender a que a cultura na rúa é algo que patrimonio da cidade, que non entendemos a cidade sin que haxa esa riqueza de actividade cultural polas rúas, que a cultura non é só no que sucede nos nosos equipamentos, no auditorio, no teatro principal, que efectivamente é o que ten que atender o goberno municipal, porque depende da súa xestión directa, pero nun momento como este, no que o sector cultural o está pasando moi mal, imaginade o que implica este decreto para todos os artistas de rúa, quedanse no seu traballo. Entón, por favor, que se poñan a traballar e que o día 1 de xaneiro a xente poida seguir traballando na rúa e poder celebrar correctamente o Xacobeo, que todo o sector cultural da cidade poida estar implicado dende un primeiro momento e ca seguridade de ter o apoio do seu goberno municipal, non? O motivo deste decreto, aparte de para elaborar esa nova normativa, non sei se está relacionado co COVID. Necesitas unha suspensión para elaborar unha nova normativa? Non, o que necesitan é poñerse a traballar para elaborar un estudio. Aquí o que nos é un decreto do 22 de setembro que o único que plantexa que necesiten suspender a concesión de autorizacións de ocupacións trimestral durante o tempo preciso para realizar un estudo, no seu caso, modificación das normas. E digo eu, dende o 22 de setembro ata o 31 de decembro non podes facer un estudio, elaborar unha normativa, que non estamos falando dunha lei orgánica, estamos falando dunha normativa municipal que xa hai moito traballo feito, o sea, hai unha normativa previa sobre a que traballar para mellorala, hai un traballo do colectivo con un diagnóstico, pero tamén prepositivo sobre cada unha das disposicións, e digo eu, bueno, home, isto non é por nada, se o queres colocar como prioridade, o concelleiro de mobilidade terase que poñer a traballar ca concelleira de cultura e cos colectivos para chegar a un acordo e que, efectivamente, a oposición, pois, apoiemos, non, o seu traballo, que si é consensuado cos colectivos, efectivamente imos apoialo, non? Entón é colocar o foco en que hai que ter moito cuidado co tema da COVID como motivo para paralizalo todo nas rúas desta cidade, non? Igual que o que sucedeu cas praceiras, eu vexo que é unha situación moi semellante e dende Compostela Aberta, pois queremos obrigar efectivamente o goberno municipal a que se retracta e que traballe para ter a normativa de artes de rúa en tempo e forma antes do día 31 de decembro para empezar ca celebración do Ano Santo o día 1 de xaneiro e non despois de 3 meses ou cando lles conveña sacar o estudio.
se poñen a traballar, non? Bueno, non sei se hai... non hai preguntas. Moi ben, pois moitas gracias.